Presentámosvos a Don Chaparrón, un meteorólogo do país vacilón. Con este tempo tan tolo xa non sabe que dicirlo. Se sairá o sol por Santiago ou haberá tornado en Mazaricos. Don Chaparrón predí o tempo en Galicia con moita precisión, e para que non toledes como a él, prestade moita atención. Neste primeiro día de entroido no ramo, Don Chaparrón predí que fará un día moi soleado. E como non queremos insolacións inesperadas, iremos todos e todas ben preparadas. Unha gorra, un gorro, un pano ou pamela para o sol. Quere ver nas vosas testas. E como vexa que non o traedes, unha cicloxénese maderabas para o día da festa.